Paula. Sí, pregunto. Sí, pregunto. Bueno, Pepe non pode vir, non? Non, excusade o que non pode asistir hoxe, vale? Vale, Tono igual, ten un problema de saúde, pasaseiro, pero ten un problema de saúde e tampouco pode vir. Co cal xa podemos empezar, vale? Empezamos entón coa sesión ordinaria do pleno do mes de outubro. Bueno, indicar que non está o punto de aprobación de acta porque non lle deu tempo en Secretaría de preparar a acta do último pleno, simplemente por eso, non por outra cousa. Virá o seguinte pleno, virán as dúas, se lles dá tempo. Entón, o primeiro punto de orden do día é a aprobación se procede do ditame de aprobación inicial do expediente 2209/2018 de transferencias de crédito entre aplicacións de distintas áreas de gasto. Bueno, como se explicaba na comisión informativa, trátase de unha modificación de crédito para facer frente, para poder seguir facendo frente á impartición, a atención de todas as horas de axuda a domicilio que hai e para despois poder xenerar crédito tamén co incremento de horas que temos, que nos concedeu a Consellería de Servicios Sociais. Partido Popular. Bueno, pois nada, se non hai actas, entramos en tema. Despois de insistirlle durante todo o mes de setembro que fixeran o posible para utilizar as horas de atención á dependencia que lles aumentou a Xunta, garantizándolle ademais o financiamento das efectivamente utilizadas, pois chegamos á comisión e nos atopamos o que pasa é que o Concello pois ten unha débeda coa empresa e cos traballadores e ten sin pagar pois facturas da prestación de axuda a domicilio por importe de 42.500 euros e tamén ten sin pagar 8.000 euros de dietas e gastos de locomoción ao personal. 50.500 euros en total que deben por este servicio. Señor Alfonso, o Concello ten asignadas por parte da Xunta 2.645 horas ao mes para a prestación de servicio de axuda no fogar a dependentes. Desas horas están utilizando 1.630 e unha lista de espera de 26 persoas. Das 31.740 horas anuais que ten asignadas, pois están utilizando 19.560. E así, pois con esta situación e 26 persoas en lista de espera, pois resulta que vostedes pois non se deron conta ata agora, ata que a Xunta lles di que poden dispoñer de máis horas para o servicio de axuda no fogar a dependentes de que deben máis de 50.000 euros pola prestación deste servicio. Díxonos o señor interventor na comisión que o expediente que se trae é para pagar servicios que xa se prestaron e que non pode decir se o contrato que o Concello ten coa empresa permite incorporar esas horas a maiores. Polo que vémonos na tesitura de que estamos a finais de outubro e de que vai a ser complicado que esas horas non se perdan. E ademais nos preguntamos se realmente ese contrato está en vigor ou se pasa como noutros casos que se está prestando o servicio en precario. Resúltanos verdadeiramente increíble que ca demanda que hai de axuda a domicilio a dependentes neste Concello ninguén
un equipo de goberno, empezando por vostede, que é a que está a cargo desta área, e seguindo polo Concelleiro de Facenda, pois se dera conta de que non se lle estaba pagando nin a empresa, nin os desplazamentos aos traballadores. Esperaron agora, a finais de ano, para traer este asunto ao pleno. Parécenos que a súa irresponsabilidade en este tema é imperdonable, que non teñen conciencia. Toda esa sensibilidade que aparentan cando falan de dependencia ou de discapacidade é pura palabrería. Nin tiveron en conta as persoas con discapacidade nas modificacións que plantexaron de ordenanzas, sempre para subir impostos, nin importan os dependentes aos que ignora absolutamente. Resulta lamentable e terá que responder por isto. De momento, nada máis. Gracias. Moi ben. Partido Socialista. Bueno, nos pedimos disculpas porque nos equivocamos na comisión informativa, creemos que era as 8:30 da tarde e foi as 8:30 da mañá. Gustaríanos vir para escutar as explicacións do señor interventor, pero bueno, foi un erro e non podemos ver. Vuelta a la burra al trigo, outra modificación de créditos. Claro, volvemos co mesmo problema, non temos presuposto, nin interés de telo. Entonces, non sabemos por que trae aquí unha modificación de créditos e non utiliza a mesma fórmula que está utilizando para cobrar os soldos da corporación cando non modificou o presuposto. Non trouxo ninguna modificación de créditos que nos gustaría moito advertilo aquí, que quede ben tomado nota na acta, para que o señor interventor teña coñecemento a partir de ahora mismo de que se está cobrando unhas cantidades que están pactadas no presuposto con números e letras fixas e que se levan cobrando durante 4 anos sin facer ninguna modificación de créditos. Eso eu creo que ten un nombre e uns apellidos. Haberá que miralo ben mirado. Entón, agora, vennos aquí que a sensibilidade de que é para servicios sociales, que sí, seguramente esta modificación de créditos pode que sea para servicios sociales, pero, efectivamente, o sea, non hai que facer unha modificación de créditos, hai que facer un presuposto. Hai que facer un presuposto e adaptar as novas necesidades do Concello ao novo presuposto. Volvemos ao mesmo, o sea, nin paga as débedas que ten ca xente do pueblo, nin atende servicios sociais, nin reclama os cartos que nos debe Espina e Delfín, que é unha barbaridade de cartos e que con eso podíamos solucionar un montón de cousas, e claro, seguramente, se non aproba esta modificación de créditos, pois non poderá ampliar as horas de axuda a domicilio, co cal é un problema gordo, moi gordo. Un problema máis añadido dos que hai no Concello. Les dá exactamente igual os tres, dalles o mismo, porque está claro que se non lles dera o mismo tiña un presuposto aprobado. Se o superan facer, que non saben, está clarísimo, que non saben, son incompetentes para eso, e non son capaces de facelo. Entón, nós volvemos a repetir, cal é o motivo polo cal o señor interventor non lle recomenda que utilice a mesma fórmula que están utilizando para cobrar os seus soldos. Os seus soldos están nos cobrando en contra do que pon o presuposto, sin ninguna modificación de créditos. Entón, aquí, por que non fan o mesmo? Que saquen a partida de onde sea e que non nos fagan partícipes o pleno para esta modificación de crédito, co leven a Xunta de Goberno, co fagan por decreto, total, é igual, van a facer da maneira que queiran e da forma máis oscura que podan, pero seguimos dicindo o mismo, que creemos que non é a solución unha nova modificación de créditos. Que non se perda esta subvención é importante, porque aquí en este Concello xa perdemos un montón delas. E seguramente as que non sabemos e nos enteraremos a toro pasado, porque claro, non o van a traer aquí, nem nos van a decir cales foron as subvencións a que renunciaron, porque moitas van a ser porque non teñen partida para facer as achegas que pon a normativa das subvencións. Rematou? Sí. Benega? Ben, nós coincidimos en parte co que expón o PSOE. Entendemos que isto non teria pasado se nestes 3 anos se tuvera traballado o suficiente para presentar os orzamentos e aprobalos.
Por o demais, repetirse con todas as que levamos sofridas durante esta legislatura. A nosa postura vai ser a de sempre, pero queremos matizala e deixar claro que nin nos gusta nin nos parece a forma. Entendemos, en primeiro lugar, que xa non hai máis excusas, xa debería de haber uns orzamentos, xa temos o personal que faltaba no Concello, xa non hai nada que haxa trancos, quedan 6 meses de legislatura, e sería bo para todos que se rematara a legislatura con uns orzamentos mínimamente actualizados. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, por coherencia que a nosa forma de pensar, entendemos que non é necesario ou non debería de serlo contratar servicios a través de empresas de fora, senón que nós consideramos que a municipalización e o servicio directo debe de ser o mellor camiño para traballar. Pero, como dixen antes, nós vamos a ser consecuentes, nunca nos negamos a que ningún proveedor do Concello quedase sin cobrar e non o faremos agora tampouco. Segundo turno, Partido Popular. Pois, efectivamente, xa llo dixemos en moitas ocasións, se tuveran un orzamento, pois aforraría moito tempo e moito traballo dos funcionarios que se teñen que dedicar a facer axustes constantemente. Un exemplo pois é esta modificación de crédito que propoñen, cando poderían pois dedicar este tempo e ese traballo a sacar adiante outros asuntos, como a xeración de créditos para incorporar esas horas a maiores de atención á dependencia. É evidente, xa queda claro, creo que para todo o mundo que lles dá igual, que o que lles preocupa é estar onde están, amañar o seu e falar de todo, menos do que lle afecta a Muros e das persoas que precisan desa axuda. Nós tampouco vamos a impedir co noso voto que o aproben, porque se é posible incorporar esas horas, queremos que se incorporen, sabemos que hai xente que as precisa, pero tampouco lle vamos a aprobar este tema. Partido Socialista. Pois nos volvemos a redundar no mismo. Presuposto, presuposto e presuposto. Que un concello sin presuposto así vai. A deriva, como vai este. Sin pagarle a nadie. Decía o compañero do BNG que eles nunca se negaron a pagarle a nadie, pero vos si vos negastes a pagarle porque fostedes a opoñervos ao monitorio no xulgado de un muradano que reclamaba a súa factura e depois trouxestes aquí un paripé que ao final non fixestes nada con el porque para nada valía, como ben dixemos desde aquí desde o Grupo Socialista. Viñestes a decir que o acordo plenario que se tomara aquí que era para decirlle a su señoría que cambiara os términos, barbaridade tras barbaridade e bueno, supoñemos que si fan a modificación de créditos gustaríanos ver como ese capital se dedica ao que se ten que dedicar, porque ao final fai a modificación de créditos e queda nun caixón como a maior parte das cousas que se aproban no pleno. Ao final non se executan, quedan aí, están aprobadas e fora. E iso é porque, claro, os 3 membros do grupo de goberno son 3 vagos. Literalmente por eso, ni máis ni menos. Rematou? Sí, señora. Venega. Nada máis, que se a ser posible presentedes uns orzamentos. Bueno, vamos a ver. En todo momento dende que estamos aquí o que facemos é seguir as indicacións de intervención e secretaría. Si anteriormente as anteriores persoas que estiveron nos departamentos de intervención nos fixeran esta mesma proposta, pois aquí estaría. Dende que chegou Fernando á intervención cambiaron varias cousas e unha delas é precisamente esta posibilidade de facer esta modificación de crédito. O único que pretendemos é poder prestar cantas máis horas de dependencia mellor de todas as que nos ten concedidas a Xunta de Galicia, a Consellería neste caso. É o único que se pretende, poder prestar cantas máis mellor. E o que facemos nesta ocasión, de feito, é aproveitar partidas nas que sobran cartos, nas que sobra dotación para a axuda a domicilio.
De aí a modificación. Cámbiase de unha partida para outra para poder facer frente a estas horas de axuda a domicilio. E unha vez que isto estea feito, poder prestar de esas horas que nos concederon todas as que máis se poida. Isto é o único que pretendemos. Con respecto ás consideracións do Partido Socialista, da portavoz do Partido Socialista, a verdade que creo que casi nin vale a pena contestar nada, porque só escoitar que somos nós quen se nega a pagar as facturas aos proveedores, pois a verdade que hai que ter bastante estómago para escoitalo, cando en 6 ocasións viñeron aquí facturas para lle pagar e o Partido Socialista, igual que o Partido Popular, votaron en contra, e ese foi o motivo de que quedaran sin pagar e de que os proveedores tiveran que acudir á xusticia ao xuzgado con monitorios, precisamente por eso, porque eles votaron en contra. Non me interrumpa e non empecemos a ver se aprende, inda que sea final de mandato, a estar no salón de plenos con educación e sin interrumpir. Advertida por primeira vez. Vale. Pide disculpas a portavoz do Partido Socialista porque pensou que a comisión informativa era pola tarde, bueno, sempre son pola mañá, pero, bueno, supoño que sí que se olvidou. Con respecto dos soldos do grupo de goberno, isto sí me gustaría aclaralo porque dá moito lugar á confusión. A portavoz do Partido Socialista sabe perfectamente que se pode facer como se fixo porque se fixo sempre igual. Tamén cando ela accedeu ao seu grupo de goberno se fixo exactamente igual, sempre se fixo exactamente igual. Xa preguntou en algunha ocasión aquí e xa algún secretario ou secretaria lle contestou que non había ningún problema ao respecto, pero sigue querendo engañar a cidadanía en que se está facendo mal e non é certo. Esta modificación, se se pudera facer sin vir a pleno, pois se faría sin vir a pleno simplemente porque é máis rápido. Se se fai aquí en pleno é porque en intervención nos din que ten que vir a pleno e ten que vir. O grave de todo é que ela o sabe e aínda así minte para engañar así. Vamos pasar a votación porque o importante é que se impartan estas horas o antes posible. Votos a favor da proposta. Votamos as deudas. Votamos as deudas, non as horas. En contra? Abstencións? Bueno, pois queda aprobada a modificación de crédito, aprobada inicialmente. O segundo punto é dar conta para coñecemento das resolucións da alcaldía dende a... perdón, que me olvidaba, sí. Mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia, Partido Popular? Bueno, nos traemos unha moción que nos gustaría que é posible, non é unha cuestión que nos gustaría que entre todos fuéramos capaces de apoiar. Por o peche de la COP, non é unha cuestión que afecte a muitos directamente, pero sí afecta a xente de aquí, a traballar aquí, e a nosa e a toda a provincia. O Partido Socialista ten algunha moción de urxencia? No. E o BNG? Non.
Bueno, vamos entón primeiro coa urxencia. Justificación da urxencia. Bueno, a Partido urxencia Popular. creo que é evidente, dado que Alcoa Inespal anunciou o peche da factoría que ten na Coruña en Avilés e bota a rúa pois a máis de 400 traballadores con emprego directo e a bastantes máis con indirecto. Non. Partido Socialista sobre a urxencia. Cando foi o día de que anunciou o peche? Foi a semana pasada, o viernes, ou por aí, sabes? Antes da semana pasada. Había tempo de presentar a moción. Non hai. Non estou preguntando cando presentou e estou xustificando por que se presentou. Estou pedindo a xustificación de por que se presentou agora. Porque nos parece que é un tema non é que que non é unha cousa que afecta directamente a Muros, pero sí hai xente de aquí que traballa ali ou que ten relación con eso. Creemos que é urxente, é unha cuestión de mostrar solidaridade, que é urxente facelo hoxe, porque está o tema aí. Canta máis presión se faga, mellor. Nós non temos A inconveniente ver, vamos ningún. a respetar os turnos, porque senón é un pouco lioso, vale? Sí, nós non temos todo o contrario, o sea, eu creo que nadie está contento de que haxa un peche con semejante variedade de despidos. Creo que nadie está contento e que nos afecta a todos, non solamente os da Coruña, porque esta é unha roda e haxa non haxa, a xente daqui vai nos afectar igual a Muros. Agora, eu pregunto por que non se trouxo, porque se tiña esa intención de presentala, por que non a presentaste en plazo? Pola vía normal. Iso é o que pregunto eu, simplemente. Outras veces nós trouxemos unha moción aquí e vos salistes con argumentos peregrinos de que e por que ayer e non antes de ayer e non sei que. E eu digo mismo, o sea, por que o trouxeste de hoxe? Tuveste tempo de traela. O sea, e eu creo que o millor que o apoio a Alcoa que pasaba máis por unha declaración institucional de todo o grupo de Muros. Eu creo que pasa mellor por iso. Nós non temos ningún inconveniente en que se faga unha declaración institucional. Despois hai Venega. Ben, a nos parecemos un poquinho de falta de respeto ao noso grupo. Trouxemos un lote de mocións de urxencia e nunca se nos aprobou ninguna porque non era urxente, porque non eran cousas xerais ou demais. Nós non temos ningún problema en debatir este tema, en aprobar a urxencia, pero, bueno, hai que ser consecuentes tamén un poquinho. Se os demais non lle votades nunca unha urxencia, sendo moitas veces moito máis justificada que esta, que é unha cousa que non lle afecta directamente ao Concello e que non é tampouco urxente porque non vai a resolver nada urxente, nin se vai a acadar ningún acordo que sexa necesario, nin perentorio, nin creo que vai moito máis alá de un xesto amable por parte do Concello. Nós non nos vamos a negar a falar deste tema hoxe aquí e mostrar o noso apoio. Nada, nós por eso decía que nos gustaría que se fixera como un acordo de todos e unha declaración institucional. Pensamos que a urxencia sí está justificada en este caso, posto que hoxe mesmo hubo unha reunión ca empresa na que manifestaron a súa intención de ir hasta o final e de pechar a instalación. Esa reunión foi hoxe entre todos. Efectivamente é un xesto e un xesto de solidaridade como se fai en outras ocasións e como se fai tantas veces. Se vos parece procedente, levámola como declaración institucional e se non, non pasa nada. Partido Socialista. Nós seguimos dicindo o mismo, que nos parece máis que facer unha moción que fora unha declaración institucional de todos os grupos políticos, pero que seguimos dicindo o mismo, que non é unha moción urxente, non é. O sea, por nós non vai a quedar tampouco, pero non é unha moción urxente. O sea, que houbera hoxe unha reunión non quer dicir que este tema salira hoxe a palestra. Non, este tema estaba enriba da mesa antes da convocatoria do pleno, co cal había que traela en plazo. E tamén estou de acordo co que dixo Manolo do BNG, porque, é verdad, vos buscades sempre flecos a calquer cousa, entón agora non vos gusta que vos busquen a vos. Había que traelo a súa hora. Isto non é unha moción urxente. Vale? Venega. Nada máis. Bueno, nós un pouco igual, ainda tendo en conta que se podía ter presentado en tempo para poder ser incluída no orde do día, tampouco temos ningún inconveniente en que se debata. Podíase ter presentado en tempo, pero sí que a min polo menos, e non falei directamente co concelleiro, que estamos así un pouco lonxe, pero sí que me parece
urxente porque se pode decidir en calquer momento, se pode tomar unha decisión importante. Entón, bueno, ainda tendo en conta que se podía ter presentado, nós tampouco imos ter ningún problema en que se debata. Agora, pasamos entón á votación. Vale. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Vale. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A cada 7 votos, co cal se aproba a urxencia da moción. Pasamos entón a debatir a moción propiamente dita. Partido Popular? Bueno, nos, como comentei, presentamos esta moción coa intención de que sea unha declaración institucional. Entendemos que é un tema que é necesario facer canto antes, que non se podía demorar a novembro, e o único que pedimos pois é mostrarlle os traballadores da Alcoa e as súas familias a nosa solidariedade e o noso rexeitamento ao peche das instalacións, instar ao Goberno do Estado, a Xunta e ao Concello da Coruña a constituir unha fronte común en defensa do emprego, do mantemento da actividade industrial en Alcoa e para a retirada do ERE por parte da empresa, e como en moitas ocasións, pois que se notifique este acordo ao Ministerio, á Consellería, ao Concello, ao Comité de Empresa da Alcoa e ao seu responsable. Parécenos que toda canto apoio teñan e canta axuda, aínda que sea moral, pois teñan, pois pode ser, bueno, un azo máis para seguir na súa loita polos seus postos de traballo. Partido Socialista? Nos totalmente de acordo, e máis se transforma nunha declaración institucional. Benega? Estamos co debate da moción. Nos estamos de acordo co exposto no texto. Gustaríanos, se é posible tamén, que se aprobase como declaración institucional e engadir un punto, un engádega dese noso punto. A nos gustaríanos que se reflejase aí, xa que un dos principais problemas que ten Alcoa para o seu peche son os altos custes de produción polo tema da tarifa eléctrica. Gustaríanos facer aquí unha engádega instando ao Estado español a que aprobe unha tarifa eléctrica galega. Somos un país excedente de enerxía, do que se aproveita todo o Estado, sin embargo somos un dos sitios, unha das zonas onde máis cara está a enerxía, xa non só para os particulares, sino que incluso non competimos con Euskadi ou con outros territorios para a industria. Somos un país infraindustrializado dentro da nosa contorna, ainda por encima as empresas que están aquí pagan máis que no País Vasco, por exemplo. Por iso que desde o BNG levamos anos intentando que se nos aprove algo que non é ningunha tolemia, porque no País Vasco teñen, por exemplo, que se nos faga unha tarifa adecuada para que as empresas podan quedarse aquí, que non teñan que marchar e deslocalizarse como este caso. O texto da engádega entonces sería instar ao Estado español a crear unha tarifa adecuada eléctrica galega. Vale. O caso do País Vasco non é exactamente igual que o noso, porque teñen unha facenda foral e un sistema distinto do de aquí, pero tampouco poñemos obxeccións a eso. Bueno, estaba preguntando ao secretario se había algún problema en transformala nunha declaración institucional en caso de que o Partido Popular acepte transformala, vale? Nós presentámola con esa intención. Como? Perdón? Que presentámola con esa intención. Bueno, pois entón se non hai inconvinte por parte de Secretaría e vos parece ben a todos os grupos, por nós tampouco hai ningún inconvinte, nós dentro do Compromiso por Galicia tamén apoiamos a moción. Está claro que calquera perda de postos de traballo no noso país é un problema e é triste. Entón, todo o apoio, aínda que só sea moral, para estes traballadores e traballadoras é importante. Por desgracia, seguramente pouco máis esa que moral, pero todo o que sea, pois, benvido lles será.
Así que nós tamén imos apoiar, entón se vos parece ben, como non hai inconvinte, nos din a Secretaría, o transformamos nunha declaración institucional coa engádega que apunta o BNG, entendo? Sí. Sí? Sí. E votamos a engádega, ou todo xunto coa engádega. Es que a mí estas cosas realmente no me gustan nada. Pero bueno, yo entiendo que luego se está transformando, bueno, y estamos diciendo en vez de moción aquí de apoio, es declaración institucional do Concello de Muros a continuidade da actividade industrial en Alfoa e ao mantenimento dos postos de traballo, seguido co texto que venga. Que eso sería o primeiro punto que habría que votar, e logo votar a engádega que quere o negar, votarla tamén. Se estamos de acordo en todo, podemos votar todo xunto. Se estamos todos de acordo... Claro, aquí estamos todos de acordo. Votamos todos xunto entón porque estamos todos de acordo. Vale, se non hai ningún inconvinte legal. Sí. Votamos entón a favor desto como declaración institucional coa engádega proposta polo BNG. Vale, eso é o que se vota. Votos a favor? Unanimidade. Votar 7 veces. Ya. Ben, non hai máis mocións de urxencia, entón agora sí pasamos ao seguinte punto, é dar conta para o coñecemento das resolucións de alcaldía dende a número 824/2018 a 979/2018 e das xuntas de goberno local números 17, 18 e 19. E pasamos ao último punto, rogos e preguntas. Chao. Adiós, Manolo. Bueno, Partido Popular. Bueno, pois reiteramos por estas datas o rogo de todos os anos. Poñan a punto os cementerios e tamén a pregunta de todos os anos, cando teñen pensado iniciar as obras de reparación e mellora do cementerio municipal de Atalaya. Unha obra que se aprobou instada por unha moción deste Grupo Popular no ano 2015, aprobouse o post de investimentos 2017, hai un anuncio de licitación do 17 de agosto do 17 e, pois nada máis, aí está. Tamén queremos saber se ampliou o prazo de execución para as obras do post 2017, porque no boletín oficial da provincia din que remata o 30 de novembro o plazo de execución. A ver se é que tamén se vai a volver a perder este diñeiro. No mes de novembro do ano 2015, hai agora 3 anos, presentamos unha moción na que pedimos a modificación do artigo 8 da ordenanza reguladora do IBI, fixando un tipo impositivo dun 0,4 para urbanos e dun 0,3 para rústicos. Aquela proposta presentáramos con prazo máis que suficiente para que pudera entrar en vigor no ano 2016, pero o equipo de goberno pois non a tramitou e a súa vez presentou outra fora de prazo, na que propoñan a baixada en varios anos. Ante o despropósito da súa proposta, pois optaron por apoiar a nosa e, iso sí, pois como casi todo o que aproban, pois ali quedou perdida nun caixón. Ante a inactividade do equipo de goberno, no mes de abril do 16, presentamos outra moción para que se dera cumprimento o acordado en novembro do 15 e se baixara o IBI e tamén para pedir bonificacións para construcións destinadas a actividades económicas. Finalmente, o IBI baixouse ao 0,5 e non ao 0,4 nun acordo do mes de novembro do 16 e sin aplicar ningún tipo de bonificación. Por iso, no mes de outubro do 17, volvemos a presentar outra moción, van 3 relacionadas co IBI, para pedir bonificacións para locais nos que se desenvolvan actividades económicas e para determinados colectivos. Esta moción nunca se chegou a tramitar e así pois chegamos a outubro do 18, pagando unha das contribucións máis caras do contorno e sin ningún tipo de bonificación e cun servicio pésimo. Como xa estamos bastante fartos de presentar mocións para pedir que se cumplan mocións, pois rogamos que tramiten a nosa proposta do mes de outubro do 17, porque está claro que non van a facer ninguna outra cousa.
Tamén lle facemos un rogo en relación coa área de rehabilitación que se acaba de aprobar pola Xunta de Galicia os convenios para a financiación de actuacións destas áreas. Vostede queixase de que a Xunta non lle dá diñeiro, pero despois non executa o que lle dá, porque as horas que falábamos de dependencia non votamos incrementar as horas, senón que votamos unha modificación de crédito para pagar as débedas e veremos se despois son capaces de incrementar as horas. O que lle pedimos pois é dilixencia no uso destes fondos e que se podan utilizar canto antes. No decreto 2018/890, unha resolución da alcaldía, a señora alcaldesa levanta un reparo suspensivo respecto dunha factura de 4.700 euros. Fai referencia en ese decreto a un acordo da Xunta de Goberno Local do 7 de 9 de 18, que entendo que debe ser un erro, porque me din de secretaría que non existe ningunha Xunta de Goberno Local do 7 de 9 de 18. E o que queremos saber, señor Alfonso, é que factura e esa e cal foi o servicio esencial que cubriu para que vostede levante o reparo. Non sabemos se hai algo máis esencial que o servicio de axuda a dependentes, no que teñen unha débeda, pois como dicíamos antes, superior a 50.000 euros sin que vostede movese un dedo. Aparentemente, o que pasa aquí é que se fixo a obra, pero non a contratación. Se hace primeiro a obra e despois a contratación. E usted levanta el reparo porque di que é un servicio esencial. Un asunto de que tamén se ten falado en varias ocasións, hai uns cabalos pola parroquia de Louro que nestes últimos días ocasionaron un accidente e do que xa levan queixando os veciños bastante tempo, máis dun ano. Non pensan tomar ningunha medida ao respecto. Outro tema reiterado en todos os plenos, o mantemento do campo de fútbol e do pabellón de Miraflores, inundacións nos baños, na cantina, desperfectos, falta de material, redes rotas, como en todos os pabellóns e campos do concello, por outra parte. A falta de mantemento está tendo un custe moi caro e moi alto para os usuarios, os que lle pedimos que atendan as súas peticións. Gustaríanos saber tamén que pasou este ano coa convocatoria de subvencións para asociacións. Si é que se vai facer ou si é que se fixo e ninguén se enterou. Si pagaron os convenios cos grupos de música de baile tradicional do ano pasado. Si asinaron convenios este ano. Non van deixar vostedes, señor Alfonso, unha cousa en pé. Estánse cargando as poucas actividades municipais que existían, desapareceron actividades de oferta de piscina e que en algún caso pois están ofertando asociacións, retrásase o inicio de outras, como a Escola de Música ou as clases de bordado de encaixe que empezaron rematando o mes de outubro, no mellor dos casos. Gustaríanos que nos contestara a esas preguntas que lle facemos. Tamén nos alegramos de que recoñeceran o erro que cometeron ano pasado na bolsas de deportistas, erro de que lle advertimos en varias ocasións e lle pedimos pois que abonen, se non o fixeron xa, a bolsa a que lle corresponder. En canto ao plan de dinamización do casco histórico de Muros, pois despois de 2 reunións con comerciantes e empresarios non temos noticia de que se adoptara ningunha decisión sobre os temas falados, nin sobre as propostas que se presentaron, sabemos. Eso sí, que non teñen intención ningunha de deixar o edificio de ser pechado para que o utilicen as asociacións, nin Ximiela para presentar o seu novo espectáculo, nin o Castelo para o concurso de bandas. Disimulan un pouco, dicindo que veñen unhas excursións de rapaces, puxeron carteliños agora en outubro, que está ben. E o resto do tempo, pois, está pechado para que usen os de fora do concello. O próximo 20 de decembro, señor Alfonso, remata o prazo para presentar as propostas do pós-2019. Rogámoslle que convoque canto antes unha xunta de portavoces para tratar de acordar as obras que se van a propoñer a dito plan. Aínda que sexa por última vez, trate de non facer un esperpento novamente con este tema e busque, por favor, o acordo da corporación. Celébrase no próximo mes de novembro o Día Mundial da Infancia e o Día Internacional contra a Violencia de Xénero e lle suxerimos, ou lle pedimos, que se convoca esa xunta de portavoces para as obras do POS, pois tamén poderíamos tratar de, contando con toda a corporación, facer unha celebración digna destes eventos. E máis nada, gracias e boas noites. Moi ben, vamos a ver. A posta punto 2 cemiterios, creo que está rematada.
A previsión da Brigada de Obras era rematarla onte ou hoxe. E hoxe non estiven en Muros, pero debe de estar rematada a posta a punto dos cemiterios. Se algo queda moi pouca cousa, porque xa digo que a previsión era tela rematada onte xa, por certo. As obras da Atalaya comezan tan pronto a dirección de obra e a empresa poidan facer acta de replanteo porque está adxudicado e o contrato asinado para as obras do cemiterio da Atalaya. Ampliouse o prazo de execución do pós-2017, a Diputación ampliou o prazo e creo que chega ata xuño 2019, creo recordar, falo de memoria, pero sí que está ampliado dende a Diputación. Teño que mirar cal é a factura da que fala, do decreto 890/2018, e lle contesto no próximo pleno sin problema ningún. O decreto está aquí. O dos cabalos de Louro estámoslo traballando, van a ser recollidos coa colaboración dunha asociación do Concello, e xa hai persoas que se fan cargo deles e incluso dos gastos que poden xenerar para identificalos e demais. É dicir, que é un asunto que está casi listo. Con respecto do mantemento do campo de fútbol e pabellón de Miraflores, non sei se ti sabes, Quintela, pero eu teño constancia, me comunicou en varias ocasións o xefe da Brigada de Obras que foron ali a facer varias actuacións de mantemento no campo de fútbol, e non sei no pabellón, pero no campo de fútbol sí, e de feito incluso me enseñou fotos, non sei se queda algo pendiente, sabes? De todas maneiras, preguntaremos ao xefe da Brigada de Obras porque foron máis de unha ocasión, pero bueno, se queda algo pendente, pois que vayan, vale? As convocatorias de subvencións e convenios están en intervención, igual que as actividades extraescolares. Tan pronto teña tempo o interventor de informalas, salirán. Con respecto á bolsa deportistas que comentaba, non é que nos recoñeceramos un erro, é que houve un cambio no titular do Departamento de Intervención. E así como é así, se pode demostrar, ademais, documentalmente. Así como a interventora anterior consideraba que non era posible, o actual interventor dixo que sí. A verdade é que estuvo traballando moito, se lle pideu que fixera o posible por buscarlle encaixe legal, yo atopou, e por fin se puido pagar esa bolsa deportista. Pero non é que nos recoñeceramos ningún erro. En intervención nos decían que non era posible e agora co cambio de titular nos dixo que sí. Di que, bueno, con respecto dos comerciantes, estáse traballando nas propostas que saíron das reunións que houbo e di que se ele está pechado e que non se lle deixa ás asociacións. Se ele estivo aberto todo o verán ata o 15 de outubro e aínda agora non está aberto todos os días, pero sí que están organizando xa en turismo horario para telo aberto todas as tardes de martes e xoves durante todo o inverno. Non é certo que este pechado as asociacións, todo o complexo de Sel de feito está sendo utilizado por varias asociacións, non por unha, pero por varias, distintas ademais, tanto é así que cando hai solicitud para utilizalo temos que ver se está libre por asociacións do Concello e tamén é verdad que se cede a algunha entidade fora, se se pode considerar de fora o GALP, por exemplo. Entón, é certo que se concede algunha de fora se o GALP está considerado de fora. E o resto creo que eran robos. Vale. Partido Socialista. Bueno, vamos a ver. Nos primeiro queremos saber que pasa ca negociación de Espina e Delfín. Se Espina e Delfín ten contrato, se non o ten, cal é a situación de Espina e Delfín. Vímoslo preguntando en todos os plenos. Nadie nos contesta, como é normal, o sea, xa estamos acostumbrados a que nadie nos contesta. Pedimos documentación e sempre di diante da Cámara, non teño ningún problema, non teño ningún inconvinte, pero ao final nos non temos ningún solo folio, ninguna cuartilla, nada. Queremos saber tamén cal é o problema que ten, bueno, cal é a multitud de problemas que ten cos traballadores do Concello, porque esta semana creo que lle presentaron 4 demandas máis, outra vez. E, para maior inri, saleu dicindo, non sei onde, debeu ser no Facebook, que onde fala, saleu dicindo que está moi preocupada e que ela que se molla moito polos traballadores. E
levan pedindo unha reunión representantes sindicales desde fai non sei canto tempo e non hai maneira de facer esa reunión e hoxe mismo suspendeu outra vez esa reunión, non sabemos por qué, porque iba non sabemos a donde e suspendeu a reunión. Queremos saber por que se suspendeu esa reunión de hoxe, se estaba marcada. Usted dixo, rogámoslle que as partidas que deixou o Partido Socialista desde fai 4 anos, un presuposto aprobado que non lo debían aplaudir cas orellas, porque non son capaces de facer outro, e non se lle ocurre outra cosa máis que decir aquí que lle sobran cartos das partidas. Acabo de decir fai 5 minutos, é que sobraban cartos nunha partida e por iso traemos a modificación de crédito. Non, señora alcaldesa, o Concello de Muros non lle sobra ningún euro. O problema é que vostedes son uns vagos e non executan as partidas que deixamos nos aí aprobadas. Ese é o problema. Entón, rogámoslle, por favor, que executen as partidas e que non se perdan os cartos como se están perdendo. Con respecto a SEL, rogámoslle que non minta, señora alcaldesa, non minta, porque aquí ven unha proposta do Grupo Ximiela para presentar o seu festival e teñen que marchar a presentarlo á Estrada, porque vostede non lle dou a gana de facilitarse o local. Viñeron o día seguinte a preguntarlo e dixolle usted que tiña ali as brincas e non sei que máis e que non podía mover nada dali, cando todo o mundo e é máis os encargados do centro dese centro como se chama, do centro que está ali, de pesca, todos e cada un deles mostraron a súa vontade de apartar as cousas para poder facilitar a labor. Todos e cada un deles, empezando polo presidente e seguindo polo resto deles. Cando se lle comunicou que vostede había negado ese local de Museo do Mar para poder facer a actuación de Ximiela, dixeron que eles non foran os responsables, que eles dixeron que eso sí se podían modificar, que fora vostede, e como sempre, unha mentira nueva. Nueva non, unha mentira máis. E logo rogámoslle tamén que non volva a mentir con respecto ao dos seus soldos, porque a primeira vez na historia que o presuposto de Muros cuantifica con números os soldos de cada un, o do alcalde e o dos concelleiros, foi este presuposto. Os presupostos anteriores, efectivamente, non estaba cuantificado. E que aquí dixeron, non estamos esperando polo informe de intervención, que digan que está ben eso. Pedímolo en todos os plenos e vámoslo volver a pedir en este. Non se nos dou nunca e non se nos vai a dar tampouco. O sea, que di, é que quer confundir aos veciños de Muros. Non, señora. Nós non queremos moitísimo menos, moi lexos de todo eso. Quen quixo confundir os veciños de Muros e a todo o mundo foi vostede, con a cara de santa. E cando nos propuxo a nós para poder chegar a un acordo que tiñamos que cobrar entre 6 concelleiros 4.000 euros, eso tamén foi para confundir os veciños de Muros? Non. E a usted os 4.000 euros non le llegan para usted, de coste. Entre sueldo e seguridade social non lle chegan para vostede sola. Vale, entón, volvemos a pedir aquí outra vez que se nos faga un informe técnico donde diga que está ben, que están cobrando ben os soldos e que non fai falta esa modificación do presuposto. Volvémoslo a pedir outra vez e estamos a poucos meses de acabar a legislatura. Nin conseguimos a xustificación, pedimos cando chegamos aquí, eu creo que no primeiro pleno, pedimos a xustificación de que dixo que tiña o informe de Portos para facer as festas de San Pedro, que lle chegara por FAS e que un día non tiña tóner e outro día non sei que. A primeira mentira da legislatura. Ainda hoxe non nos enseñou. Por qué? Porque é mentira. E como esa mentira leva 3 anos e pico hilvanando mentiras. Entón, rogamos, señora alcaldesa, que non siga mentindo. Vale, a xente non xa coñece, entón xa sabe o que hai. Xa sabe que son mentira tras mentira. Xa o sabe. Sabe que veñen aquí e que lle vai dicir a todo que sí. E despois non vai facer nada. Queremos saber por que non se fixo a acta da sesión anterior. Parece ser porque a Secretaría non tiña tempo. E non sabemos se é verdade ou é mentira, pero queremos que non lo diga, que nos comunican que o señor secretario e a señora alcaldesa andan de Gestapo polos bares, cando está a xente tomando os viños, pedíndolle a documentación aos bares.
e amenazándoos. Entón, parecenos moi forte que cheguemos ao Concello de Muros, que o Concello de Muros chegue a ese extremo. Si é verdad que vostedes os dous foron en plan, non sei, vou dicir outra vez, Gestapo, a requerirlle a un veciño de Muros e de entregar a documentación cando tiña a súa terraza e o seu negocio cheo de xente, e ademais, eu non sei quen legitima a vostedes para ir a requerir ou amenazar a ninguén dentro da súa casa. Tanto o secretario como a señora alcaldesa. Eu supoño que sería, non sei de onde saleu a idea, de calquera dos dous, pero supoño que do secretario non. Espero que saliera de vostede. E, bueno, si é verdad que eso pasou en Muros, que a nos viñeronos ca queixa de que foi así, esperemos que non se volva a repetir. Que a xente que está traballando haina que deixar traballar e non se pode chegar a amenazar a xente a súa casa, si é verdad, que eso foi o que nos contaron. E, dende logo, si simplemente foron a buscar os papeles, eu creo que hai 50 medios para requerirlle a un veciño de Muros que trae a documentación e non presentarse ás 12 da mañá ou 1 da tarde, cando está o local así, a decirlle los papeles. Paréceme denigrante. Polo menos a nós parecenos denigrante. E, por último, porque, ainda que pidamos máis, xa sabemos que non hai nada que pedir, porque non hai quen. Que pasa co camiño dos Sebolais en Abelleira? Porque parece ser... Parece chamar? No, sabes onde está. Paula. Lo tengo aquí. Paula. E foi allí, claro. Mire, faga preguntas, se quere facer unha pregunta, un rogo, faga o que teña que facer. Ese camiño forma parte da ruta da Estrela. É un camiño de peregrinación a Santiago e ten un ancho aproximado de 1,50 m. Está sin rozar, está reducido e está sin arreglar. É un furado, puramente un furado. Se queren enseño as fotos, se non pasou por aí. Entón, queremos saber se se vai tomar algún tipo de medida con este camiño. E nada máis. Bueno, vamos a ver. É unha pena que non se dedique a escribir. Podería salir Yo unha... me dedico a escribir, señora alcaldesa. Está advertida por segunda vez. Pero me dedico. Non me interrumpa. Me dedico a escribir. Primeiro ten que aprender e despois escribirá. Quen falou? Podería salir unha boa novela de ficción, a verdade é que sí. Pero é verdade que foron ou non, é verdade. Estáme interrumpindo e vou advertir por terceira vez e vai ter que marchar. Bueno, A menos que queira marchar, que non sería a primeira vez. No. Non me volva a interrumpir. Sí. Vale. Pero diga se é verdade. Non é verdade. Eu non fun a ningún bar a amenazar a ninguén, ni fun a ningún bar a pedirlle papeles a ninguén. A ningún. Nunca, ademais. Nin fun a pedirlle ningún papel a ninguén de ningún bar, nin moito menos a amenazar. Eso é máis propio de outras persoas e non de min, por certo. Nunca fun a tal cousa, nunca. Non foi a un bar. Nunca fun a ningún bar a amenazar nin a pedir papeles. É vos sabelo. Mire, está advertida por terceira vez. Váyase. É vos sabelo. Váyase. Abandono o salón de plenos. Sí, nos vamos ahora. Pero es bueno saberlo, eso. Pero yo creo que está mintiendo, ¿eh? Abandono o salón de plenos. Porque hai así de testigos. Donde foi usted, además o secretario, a amenazar a un dono dun bar. O sea que vai no ter que contar seguramente. Sin problema ningún. Mentirosa outra vez. Abandono o salón de plenos. Nos vamos ya. Bueno, a pesar de que marcharan os membros do Partido Socialista, que son moi solidarios coa súa portavoz todos, insisto e repito, en que é unha pena que non se dedique a escribir novelas de ficción porque podería salir algo moi divertido e interesante. E volvo a repetir que en ningún momento fun nunca, ademais, nin hai pouco tempo, nin hai moito, nin hai medio tempo, a ningún bar a pedir ningún tipo de papeles e moito menos a amenazar. E, a máis, se o insiste públicamente, serei eu mesma quen
considera a posibilidade de tomar medidas legais porque me parece unha acusación o suficientemente grave como para facelo. En ningún momento, non sei se o secretario quere decir algo ao respecto, pero eu, insisto, en ningún momento. Respecto, yo me he presentado dos locales que tienen una denuncia, hay documentación que tiene que estar puesta en la licencia de apertura y se le ha pedido la documentación, pero ha dicho si la tenía expuesta. Me ha contestado en ese momento que no la tenía, los dos, pero sin ningún problema de la escena. No he procedido ningún tipo de amenaza, le he dicho que si no la tenía ahí disponible, miraría el ayuntamiento, pero que corría bastante prisa, y se le ha pedido la documentación, y sin problema la mirar, la persona supongo que es la que ha presentado, bueno, la que se ha quejado, y ni la MOES me ha enseñado toda la documentación, incluso documentación que yo no requería, era únicamente la documentación referente a la licencia de apertura del local, porque en su día, cuando se ha concedido la licencia de terrazas, nadie ha aportado dicha documentación que era obligatoria aportar en el año 2015, que es cuando se concedieron las primeras licencias de terrazas por la normativa de 2014. Y nada más, yo creo que me dirigí cordialmente a la persona que me atendió. No voy a comentar lo que me comentó, porque creo que queda fuera de lugar, pero creo que fui cortés y que él me atendió bien y con diligencia y no se quejó, se quejó más bien pues de haber sido denunciado, pero bueno, somos cosa mía. Y esos fueron los hechos y lo que a mí respecta. Bueno, cabía outra pregunta, consideración que tiña que ver tamén con Secretaría, non sei se quere comentar algo respecto da acta. Porque dá a impresión de que lle deu instruccións de que non a trouxera. El tema del acta, pues no me he dado tiempo de pasarlo al fin de semana. Tenemos, a ver, no es que tengamos un hándicap, porque siempre existen, pero bueno, ahora está ha cesado la tesorera y se está cargando, pues personal de secretaría está nombrado como tesorera accidental. Entonces, pues todo lo que respecta pues a secretaría que me hacía, pues ahora lógicamente no lo puedo hacer porque tiene que dedicarse, sobre todo aparte es una materia nueva, cambio de firmas en bancos y es un tema que quiero dejar lógicamente tranquilo y no decir que las actas realmente las hago yo, pues más tiempo otras cosas y las cosas. Ben, con respecto de soldos do equipo de goberno, pois nada, insistir en que se fixo neste mandato como se fixo sempre aquí, e se houber algún problema, cando se fai o pago mensual, as distintas persoas que pasaron polo Departamento de Intervención pois terían comentado algo nos seus informes, que todos os meses hai un informe sobre os pagos a todo tipo de persoal do Concello. Espina e Delfín xa o comentei tamén varias veces, agora está a presidencia en Carnota e siguen dende Carnota cos traballos para regularizar esta situación. Os problemas dos traballadores do Concello, pois o único que está pasando é que solicitaron, a verdade é que moitos deles, a seu recoñecemento como persoal indefinido, dende o Concello se lles comunicou que o Concello non pode recoñecelos así como persoal indefinido e que a única maneira de poder recoñecelos é que haxa unha sentencia judicial e de aí que acudiran ao xuzgado do social a reclamar a súa condición como persoal indefinido. Eso é o que está acontecendo e teño que decir que gracias a eso se está regularizando a situación de moito do persoal que levaba neste Concello moitos anos traballando xa algún pois dende o 2010 e dende antes incluso. O sea que o que se está facendo é regularizar a situación deste persoal do Concello. Con respecto ás partidas que deixou o PSOE, que non se executan, é verdade que hai partidas que non se executan, a de 77.000 euros que deixaran para asesores non executamos, esa queda íntegramente sin gastar ano tras ano. E o camiño de Cebolais, pois non sei en que estado está agora, pero se está mal, mandaremos a brigada que vayan a limpalo. Este forma parte do camiño real, entón incluso hai posibilidade, agora que parece que va rematando o perigo de incendio, de que vai ao GES que se ha tenido en algunha outra ocasión. Venega. Ben, a primeira pregunta era respecto da acta, que entendemos la ausencia da acta
na convocatoria do Pleno. Entendemos que está xa debidamente contestada. Quedan só 6 meses de legislatura. E hai algúns temas que, de resolverse neste tempo, poderemos dicir que estes 4 anos non foron unha perda absoluta de tempo para o Concello. Queremos saber en que estado se atopa a RPT. Pasan os meses e a única resposta que obtivemos é que se está traballando nela. Seguen a aparecer documentos fragmentados de supostos borradores, propostas de seccións, nas que se obvian postos de traballo actualmente ocupados, e quedan só 6 meses, señora alcaldesa. Queremos saber en que estado se atopa a licitación das obras do POS, sobre todo do Cine París. Quedan só 6 meses. Queremos saber se nestos 6 meses que quedan o Concello vai denunciar as obras ilegais da Illa da Creva. Preguntamos sempre en todos os plenos. A resposta sempre foi que non sabíades nada e que algo faríades, mas nada fixéstedes ata hoxe. Cando se vai colocar as luces LED no Xosé Luís Vara, que están pendentes desde febreiro? Dará tempo nestes 6 meses que quedan a colocalas? Tiraxe xa a toalla para dar solución ao repetidor de televisión da Vieira Torea? Quedará listo antes de que remate esta legislatura? Fixéchedes algunha xestión coas empresas de instalación de fibra óptica para que engadan a Torea Velleira? Tedes 6 meses para convencer a Telefónica ou a R. Sería unha boa cousa. E por último, dará tempo nestes 6 meses a preparar os pregos para que o emblemático bar de San Francisco poda estar aberto o vindeiro verán? Son 8 actuacións, señora alcaldesa, para intentar salvar esta legislatura. Poderán cumplir con estas históricas reivindicacións? Bueno, pois nos 6 meses intentaremos facer o máximo posible desas 8 actuacións, aínda así, aínda que non se fixera ningunha delas, que hai moitas que se van a facer, aínda que non se fixera nunha delas, este mandato non é un mandato perdido. Fixéronse moitas cousas, a pesar das circunstancias e dos que somos e das circunstancias de vacantes na plantilla do Concello de Moros e a pesar de unha boa parte da oposición. Fixéronse moitas cousas nestes 3 anos e medio. Así que intentaremos seguir con estas 8 que nos comentan, aínda que algunha, como a da TV da Velleira, é realmente difícil, como creo que ademais ben saben polo menos unha parte da Asociación de Veciños da Velleira que nos axudou, que estuvo traballando conxuntamente co Concello, intentando localizar un terreo onde ubicar a torre, que por certo está na nave do Parque Empresarial. A RPT seguimos coas reunións. Había unha pregunta ao Partido Socialista, non, era un robo, pero bueno, que falaba de reunións co persoal, cos representantes dos traballadores. Efectivamente, para hoxe estaba prevista unha reunión que non puido ser, unha porque eu non estive, foi unha diputación, pero ademais porque dende a empresa que está elaborando a RPT non me deron pasado os documentos a tempo para lle poder pasar ao persoal e íbamos perder o tempo, é dicir, non habendo documentación nova sobre que traballar, íbamos perder o tempo. Estamos nos reunindo cos traballadores e aportándolle os borradores, o representante dos traballadores, e realmente o que estamos é facendo o RPT entre todos. Pasamos de, creo que só comentei no pleno pasado, pasamos esa proposta de funcións de cada posto de traballo para que en cada posto comentaran se había algo que modificar, quitar, poñer ou cambiar. Xa o recollemos, están rematando na empresa coas correccións sobre as funcións de cada posto de traballo, unha proposta de organigrama corrixida porque había xa un par deles polo menos estaban mal, me volveron a mandar hoxe, está un pouco mellor. Agora será o representante dos traballadores o que lle den a última revisión e que me digan se hai algo máis que les consideran que hai que mellorar. En definitiva, se está traballando nela. É complexo porque pretendemos que leve o consenso e o visto bo dos representantes dos traballadores e presentarvos aos grupos da corporación xa a proposta que teña o seu visto bo, para non andaremos de diante para atrás. As obras do POS están pendentes de contratación. Está a de Esteiro, por fin, a de infraestructuras hidráulicas de Esteiro, por fin, tivo lugar a mesa de contratación. Hai unha proposta xa para o órgano de contratación para unha empresa e está a Secretaría pendente de ter tempo de poder
preparar os pliegos para as próximas obras e estaban tamén coa plataforma de contratación. Non sei se está resolto o problema da plataforma, que teñan dificultades coa plataforma. O Estado todavía non temos resolto, estamos facendo ahora a través da plataforma da Xunta, na plataforma que é máis operativa. Na do Estado estamos pendentes de que nos contesten, porque, bueno, todas as obras do POS teñen que pasar... Señor secretario, disculpe, a pregunta era nosa e non escoito, non por nada, pero que... No, digo que estamos traballando nos temas dos pregos, falta o tema de que nos dé o visto bo ao Estado para estar xa na plataforma e poder operar con ela. E que, mentres tanto, as obras que hai algún urxente que salía, como non podíamos operar coa plataforma, tivemos que optar pola plataforma da Xunta de Galicia e publicar a lei, porque a lei, bueno, como comentei, cando foi o tema do pleno, establece a nulidade de pleno dereito se non se publica na plataforma do Estado da Comunidade Autónoma. Pero o resto estamos aí pendentes, os pregos están realmente... son sinxelos porque é un modelo que establece a deputación a parte para o POS, que non hai ningún problema. O problema é a actividade da plataforma, na que nós estamos tendo problemas e sei que os concellos casi todos tamén. Prioriza. Sí, pero que é algo que por moito que chame o Estado non pode o teléfono. Estamos esperando a que nos dé o visto. A documentación está enviada de fai tempo. Foi acordo plenario e dos anexos que había que axuntar. Nós, tan pronto este todo listo en Secretaría de Intervención, llevamos para adiante. Non temos menos apuro que vos porque se fagan esas obras, probablemente máis. Vale. Con respecto das empresas de fibra óptica, vamos a ver, aproveitamos toda a ocasión que temos para falar con elas e pedirlle insistentemente que collan estas zonas. Xa comentei, a propia Xunta non é capaz, a pesar de bonificar con ata un 90% as obras, non é capaz de que collan estas zonas. Imagínate o poder que podemos ter nós cando non lle podemos ofrecer ni siquiera eso, vale? Pero sí que non desaproveitamos ningunha oportunidade que temos de falar con elas para lles comentar cal é a situación destas dúas parroquias e que fagan o posible por incluíla e por actuar sobre elas. Os pliegos de Val San Francisco están en Secretaría tamén, é que están ali, entón o volume de traballo é importante. Si quere comentar algo o Secre, pero bueno, están pendentes de... Aí hai un borrador de pregos, pero bueno, correxiránse algunhas cousas que hai aquí. Estaban revisados por persoal que había antes en Secretaría, pero bueno, cada persoa ten o seu criterio, entón agora quen está é Fran e entendemos que teñen que ir co seu visto bo. Entón, bueno, cando teña tempo de miralos, en cando poidan, pois irán para adiante. Vale. As luces non Xosé Luís Vara, non sei se sabes quen tela delas. A previsión de zona de principio de zona 2. Casi. Perdón, pregunta. Falta pouco, primeiro é procesual. Bueno, o dito, en calquera caso, a pesar de ser os que éramos, non é unha legislatura perdida. Nin a oposición foi tan mala. Nin a oposición foi tan mala. Bueno, depende que parte da oposición. Ali, depende que parte da oposición. Efectivamente, pois se pudo sacar algo adiante foi porque unha parte da oposición o permitiu, senón, evidentemente, con 3 de 10, calquera cousa que viñera a pleno se podía bloquear, vale? Pero sí, hai cousas que a oposición permitiu que salieran adiante, senón era imposible, sobre todo os que estades aquí. Uns máis e outros menos, pero sobre todo os que estades aquí. Así que a cousa é así, realmente é así. Bueno, con isto rematamos. Boa noite e... Más noites. E ata mañá.